Castiñeiro de Punmariño. Punmariños, creo que se dice, sí, ben. Isto queda en Manzaneda. E dicen que é o castaño máis bello que hai en Galicia. Os que saben destas cousas calculanlle que pode ter 1000 anos de idade. É impresionante. Eu cando me ouvín, me quedei alucinado. Que preciosidade, mirai. Ahora que estaba, cando chegaba ao sitio, me recordaba tamén un castiño moi longevo de Entrambos-Ríos, en Pará de Sil, que tamén é de gran porte, e me chamaba a atención, eu creo que o comentaba na entrada que fixera dese castiñeiro, de cantas cousas vería pasar por este camiño o de Entrambos-Ríos, porque quedaba á beira de un antigo camiño. E este, curiosamente, por aquí pasa un camiño que vai te ti a saber se non terá os mesmos anos que ten o castiñeiro. E quantas cousas habrá visto esta árbore? Ou quantos camiñantes se habrán asombrado, como estou eu asombrado agora, de ver semejante monumento natural. Guapo, guapo, Deixo-vos. Se vindes a Manzaneda. Por cierto, sorprendeu-me o Concello de Manzaneda, o patrimonio que ten. E ademais, un casco con unha arquitectura medieval asombrosa. Acercadevos aquí, que desde o casco urbano se chega ta, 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 andando por este camiño. Ata logo.